Hola, Alex. ¿Qué tal? Oscar Martínez, Radio Marca. Vaya pena lo de Borges. Sí, la verdad es que eh, el llamado de por tantos virus FIFA pues nos ha tocado también aquí y, y bueno es una lástima, no, una lesión aparte pues no, no pequeña y, y una desgracia para todos, ¿no? Que, que perdamos un compañero así. ¿Lo habéis podido ver durante estas horas? No, yo todavía no. Eh, no sé. Creo que sí. Ya ha estado con el médico, pero por aquí no lo he visto todavía. ¿Eso te abre una pequeña puerta para estar en el 11 de cara al, al derby bueno, es una baja importante de un jugador que estaba siendo habitual, pero bueno, eh, lo que decimos siempre, somos una plantilla muy grande, 26 jugadores y, y está claro que ahí pueden entrar pues, eh, bastantes compañeros y, y todos entrenaremos fuerte para, para tener opciones. Xos Antón Fraga Televisión de Galicia, supoño, Alex, que xa, nese sentido, esa portiña que se abre é unha porta de esperanza grande para ti, porque, bueno, esta temporada pues, eh, xa le vas ten intentando bater na porta, pero ninguén abre, non? Bueno, sí, esta temporada está tocando xogar menos, o equipo anda moi ben, e, e, está claro que, que está difícil entrar no once, e, xa digo, e, vos que é un xogador que estaba a un nivel moi alto, que nos aportaba moitas cousas, eh, pero somos moi os que podemos entrar aí, non? Está Juan tamén, está Haris que virá da selección agora e, e nada, adestrar o mellor posible para poñerlle as opcións difíciles ao adestrador e que calquera que entre o, o fagame. Eh, falando unha semana con Derby, xa eh, se percibe ese formigueo por dentro do corpo ou non? Sí, sí, a verdade é que faise longa espera, co, co parón das eleccións pois, eh, coincidiu este este derbi que se espera con, con máis tempo do habitual e a verdade é que moitas gañas xa de que, de que chego o sábado, de, de, do ambiente que xa se respira na cidade e de ver un, un bo espectáculo, non? con gañas de, de, de que chegue o fin de semana que, que se fai moi, moi longa espera. Tamén porque quedou unha espiña un pouco cravada do ano pasado, Sí, o ano pasado non se nos deu ben, eh, viñamos de uns anos no que, nos que sempre se nos deron ben os derbis, tanto en segunda como en primeira, e o ano pasado levaron eles os dous, non? Creo que, que o ano pasado non estábamos moito peor, este ano creo che, que chegamos ás dúas plantillas moito máis compensadas e, e igualadas, e o importante é que fagamos nos un bo partido, que xa, e, compitamos ben, que volvamos a gañar en Riazor tamén, que creo que sería un impulso importantísimo no anímico para, para nós, e, e a ver se xa é un bo partido e podemos gañar. Sí, Alex, Adrián Cadena Ser. ¿Tú cómo estás? ¿Cómo lo llevas? Este, esta temporada ¿no? un poco complicada, en pocos minutos, ahora se te abre una, una puerta, aunque sea por una, una mala noticia de, de un compañero lesionado. ¿Cómo lo llevas? No, bien, yo entrenando como siempre, eh, es nuestra profesión, esto funciona así, hay momentos en los que tienes más protagonismo y otros menos y, y nada, día a día intentando entrenar lo mejor posible, eh, está claro que... Siempre tienes ilusión y ganas de, de poder participar los domingos, pero, pero hay que tener esa, esa paciencia también, ¿no? de esperar tu momento y, y entrenar lo mejor posible para mejorar tú y, y dar mejor nivel. ¿no? Ya digo que tenemos una plantilla muy grande, eh, con mayor nivel que estos últimos años y, y está muy difícil entrar, así que hay que tener pues, esa capacidad de saber esperar, de prepararte bien y de estar bien, bien preparado para cuando toque esa oportunidad eh, poder aprovecharla y en este caso en particular de este partido concreto te ves eh, con opciones te ilusiona esta posibilidad de, de poder entrar además justo en el derbi bueno ilusionado siempre estás no y más ante un derbi está claro que para mí pues como coruñés y que viviste el derbi desde desde la cantera pues es un partido muy especial pero bueno igual que lo puede ser para Juan o para Harris eh, cualquier jugador eh, de primer nivel quiere disfrutar de este tipo de partidos, no sabe de, de lo que significa un derby en cualquier zona. Eh, nosotros ya les hemos explicado y algunos ya, los han, ya lo han vivido por lo que se vive aquí en Riazor y, y que va a haber un estadio lleno y entregado para, para un partido de rivalidad eh, regional. ¿no? Así que todos eh, querrían disfrutar de ese partido y ya digo que todos queremos participar y estaremos con ganas de, de hacerlo el sábado. Eh, Alex eh, de Radio Galega, eh, está claro que bueno, siempre se fala de. un pouco de xeiras, 90 ¿no? o, o Celta fora a casa está espectacular, o Depo na na casa de momento, non, está tamén como como fora. ¿Onde crees que se pode decidir este este partido? Bueno, os cervison, son partidos moi intensos que creo que nos últimos anos de de pouco fútbol, está no creo que sigamos os dous con con máis fútbol, eh, quizás pode ser un pouco máis vistoso, pero pero nunca se sabe, non, esa tensión eh, que acumulan este tipo de partidos a veces fai que, que os partidos se vayan perdendo un pouco e que non sexan xan pues, tan previsibles non creo que os dous equipos somos moi fiables creo que levamos as mesmas derrotas no que vai de liga e a hora de que somos moi competitivos non así que penso que, que vai ser un partido igualado e ao final como, como sempre este tipo de partidos non os pequenos detalles eh, que teña a sorte de adiantarse, un balón parado, eso pode romper moito máis o partido e xa digo que hai que estar moi metido sobre todo no inicio porque calquera pequeno detalle que te, que te poña por diante pois pues pode facilitar moito máis o, o resto do partido. E o mellor do, do Celta, hace que a faceta ofensiva no Lito, na Aspas... Sí, está claro que son determinantes, pero ao final isto é un deporte colectivo e o bloque, non? Para que es os xogadores que aínda nombras pois teñen opcións o resto do equipo ten que estar defendendo moi adiante, non? E, tamén teñen que tener un bo nivel para non romperse, así que eh se están aí eh, por méritos propios, colectivos, non só por un nin dos xogadores eh, está están creo que é unha boa plantilla que leva tempo a a maioría xogando xuntos a bon nivel e eh, que teñen unha, unha coordinación entre eles moi boa, que están facendo bo fútbol, pero creo que que este ano non, non temos nada que ellos porque tamén temos un un grupo moi forte eh con con bon nivel en vos individuales tamén nos E o que se adiante no marcador ten moito gañado. Sí, eu penso que sí, sobre todo neste tipo de partidos, non? Porque hai ese punto extra de motivación, de ansiedade que pode entrar, e xa digo que... Eh, sobre todo, recordo os últimos nosos, sempre que nos pusimos por diante, que creo que, que prácticamente gañamos todos, non? É un punto pois moi importante porque xa digo esa sobre motivación que poda haber ou esa esa estrese no no campo e increméntase moito máis neste tipo de partidos se se tedes por baixo no marcador. Luis da Cruz, Diario AS, eh por onde se le pode ou onde está a llave para para derrotar al Celta? Por onde crees que pasa a clave deste de partido? Bueno, eu creo que ellos son un equipo eh muy ofensivo y, y como equipo muy ofensivo pues siempre o sea, no se acaba de cerrar los partidos, ¿no? Siempre son partidos que nos cae espacios, defienden muy arriba y, y siempre tienes espacios para poder hacerles daño, ¿no? Y yo creo que que nosotros estamos demostrando ser un, un equipo Pues eh, que como bloque funciona muy bien, que tenemos grandes individuales arriba también para, para hacer daño en, en esas manos a manos que dejan ellos a veces y yo creo que, que en ese aspecto es pues un equipo que, que encaja por eso, ¿no? que arriesga mucho y también tiene, tiene esa debilidad. ¿no? Yo creo que si nosotros somos más compensados que ellos y, y, y equilibrados, pues eh, podemos hacerles daño y, y llevarnos el partido. Volviendo a tu situación personal, el, las convocatorias e incluso los once de, de Víctor esta temporada han variado mucho, de jugadores titulares a la grada. Tú, sin embargo, estás siempre en, en las convocatorias, pero te falta ese paso. ¿Te, te llegas a desesperar? O... No, no, desesperar, ya digo que, que es mi profesión, está claro que, que siempre tienes ganas de, de aportar y de, y de sumar más, pero bueno, eh, peor están otros compañeros que no están entrando ni en las convocatorias, ¿no? ya digo que eh, este año el nivel es, es grande de la plantilla, como tú dices, pues hay, hay cambios porque el nivel es, es parejo en muchas posiciones, pero bueno, eh, a mí me está tomando esperar, hay jugadores en mi posición que están a un grandísimo nivel y, y yo solo tengo que seguir trabajando lo mejor posible para, para estar bien preparado y, y cuando me toque entrar no bajar el nivel que están, que están poniendo ellos. ¿Qué opciones te das para el derbi? <laughs> no, no lo sé, yo creo que, que el míster durante todas las semanas siempre entrena todo con todos, eh, nos mezcla mucho, quiere que todo el mundo trabaje eh, todo para estar preparados al mismo nivel todos y la verdad es que no nos enseña nada, así que eh, a entrenar bien, a hacerlo lo mejor posible y, y el sábado nos dirá quién, quién juega. Sí, Alex, soy Eugenio Cobas de la Opinión. Insisto en la pregunta, pero con un matiz. ¿Te da más opciones el hecho de ser un derby? ¿Más opciones de jugar? Porque a lo mejor el míster apuesta por gente que lo siente más, como puede ser tú o Juan. ¿Te da más opciones? Bueno, eh? Eh, si jugamos por posición, eh, solo falta Harris, ¿no? Eh, en teoría, de medios centros, hombre, puede jugar un jugador más ahí, como Face o Jonás incluso. No lo sé, no sé si el mister va a valorar eso, no es algo que, que hayamos comentado. Está claro que. eh, el derbi es más especial para los jugadores que somos de aquí, porque, por eso, porque lo vimos desde, desde hace tiempo, desde la cantera, pero al final eh, somos profesionales y, como digo, cualquier jugador quiere jugar este tipo de partidos, ¿no? independientemente de, de donde sea. Eh, nosotros, tanto Juan como yo, seguro que nos haría muchísima ilusión, pero ya te digo que, que a los demás también y, y no creo que el míster base sus alineaciones por, por mayor o menor motivación, ¿no? sino por eh, nivel técnico, táctico y, y aportación al equipo que él, que él considere. Hablabas antes de equilibrio. Para mantener el equilibrio del equipo, el recambio natural o el recambio normal serías tú, en teoría. No, no tiene por qué. El equilibrio pues, eh, tiene que ser eh, defender bien y atacar bien también. ¿no? Eh, Juan puede ser un jugador que, que te ayude más a, a tener el balón, a, a atacar mejor y eso que te, hace, que te haga estar más ordenado también cuando tú atacas. Y ya digo, al final son características diferentes de cada jugador. Es el entrenador el encargado de, de buscar las que eh, son más adecuadas para el partido en cuestión y, y nada, a respetar eso y a entrenar bien para intentar hacer lo, lo que él pida. Alberto Gómez Barros, Onda Cero Radio, é un partido moi sentimental, o adestrador viviu, non ademais, en moitas ocasións. Está tirando de sentimento tamén para prepararvos para este partido, a parte de tácticas e de técnicas, está facendo moita referencia a iso. Sí, sí, algún comentario sempre hai, pero de momento pouco, non? penso que tamén eso, eh, facelo con moitos días de antelación, creo que ao final tamén satura un pouco mentalmente, o xogador ten que, ter eh, un pouco a sensación tamén dunha de semana de competición, pero ese puntiño extra pois o afeccionado pola calle se xo vai metendo e eu penso que para nós internamente pois eh, seguro que o vendres ou o sábado que non se xa máis o partido en sí pois sí que faremos máis referencias non? O, o, sentimental o, o positivo ou negativo que ten eso como comentaba antes por, por a sobreestitación que pode haber neste tipo de partidos e, eh, e eh, intentaremos entre todos e, eh, transmitir o, o que significa e, os pros e contras que ten esa, esa sobremotivación que, que hai neste tipo de encontros. E o que decimos sempre tamén, Álex, que que, bueno, que a esa deportividade que se realmente unha festa do fútbol galego. ¿no? Sí, por suposto. Penso que nos últimos anos eh, me bastante en iso bastante e esperemos que cada vez vaya máis, non? que, que se xa unha festa de fútbol galego, ademais retransmitido a nivel nacional, que, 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 penso que é importante, que, que os dos equipos estén fortes en primeira división e vou para para toda a región, é importante non que, que se transmita esa imaxen de, de que é unha festa do fútbol, de que cada que afeccionado vai tirar por o que cada vai tirar polo seu equipo pois con toda a súa forza, pero nada máis que iso non unha batalla deportiva e, e quedará niso. Mari Durán Radio Voz, eh, Hablamos, Alex de lo bien que llegáis los dos equipos, pero realmente en lo inmediato el Celta viene de perder dos partidos y vosotros de no ganar en cinco. Sí, eh, bueno, son números, ¿no? El calendario a veces o los momentos, pues, eh, sirven de poco en estos partidos, venimos de un parón todos, eh, algunos pues, eso, con jugadores que han ido con sus selecciones y demás, y al final eh, yo creo que ninguno nos acordamos de, de los últimos cinco, si han sido dos, tres, cuatro empates, yo creo que pensamos en, en el que tenemos este sábado, que ser importante y, y más pues, por todo lo que comentamos que significa este partido y, y no creo que, que ni, que ellos ni que nosotros estemos pensando en, en partidos pasados, sino en lo que nos vamos a encontrar con, contra ellos y, y a intentar hacerlo bien. Y quería preguntar también por Luis Alberto, ya le hemos visto entrenar con el grupo, no sé si os ha contado algo de cómo está. Sí, a vos, le falta un poquito de, de ritmo de estas semanas, eh, pero bueno, viene, viene confiado, viene contento de, de cómo ha ido la cosa y ya se está integrando pues, en las tareas de grupo también, ¿no? así que eh, no sé si llegará bien para, para este partido, pero, pero sus sensaciones son muy buenas y, y la, la impresión es esa, ¿no? que, que sirvió para, para ponerse a punto de, de esas pequeñas molestias que él tenía ahí y que le incomodaban mucho en, en algunos entrenamientos. Vimos agora eh, os eh, galegos facer unha foto eh, observamos pois, nesa foto catro galegos, Juan, Ti, eh, Lucas e eh, Pedro Mosquera. Mm, nos, nos últimos anos o, o Celta sempre tiña eh, pois un número bastante superior de, de xogadores galegos en, en no seu plantel. Este ano, bueno, eh, ten máis, pero probablemente eh si o Deportivo deu un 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 paso adiante en en calidade eh, deses deses xogadores como valoras esa presenza de de galegos no Deportivo. E o feito que ademais, incluso pues, xa non son galegos, sino mesmo coruñeses eh no no plantel Deportivo. Sí, sí. Eh, a ver, pois pues, o que é positivo, non? Un pouco pois pues, eh, na filosofía que se cambiou este ano por parte do clube na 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 forma de de, de fichar tamén eh e non só galegos tamén, está Laure que leva moitos anos aquí, estiveu no Fabril, Fabri, xogadores pois que teñen pois máis raíces aquí na Coruña e está claro que que en ese aspecto o clube cambiou un pouco a súa maneira de, supoño que tamén para simplificar e apostar un pouco máis pola canteira para que vexa ese ese reflexo de de que se pode chegar, non, de xente como a, como a nós que comentas que que somos daqui da cidade de que conseguimos chegar ao primeiro equipo, non? Eh, sempre penso que en calquera clube é importantísimo eso, ter algún referente, aparte, pois, se temos do nivel que, que hai agora, con, pois, con xente como Lucas ou Pedro, que están a un nivel espectacular, eh, máis aínda non? Así que, importantísimo para todos, para a afección tamén, para que, pois, eh, nos malos momentos sempre é máis fácil identificarse e empuxar máis cando, cando ves xogadores que son de, de aquí da terra e, e identifica moito máis o clube coa afección, fai que, que esa distancia sea moi pequena e, e penso que, que, que é importantísimo para o clube e que acertou totalmente nese ne, ne tipo de, de incorporacións. E tamén de cara ao derbi, digamos, crees que con, con este tipo de xente tamén o, o derbi se ve máis intenso dentro? Sí, sí, penso que tamén, está tamén suma, está claro que, que os que somos de aquí, que temos pois pues familia, amigos, todo o mundo pois pues dende pequeno, sempre vivimos este derbi tanto como afeccionados como ahora dende sí, dentro, eh, sempre eh, temos ese plus, eh, eso transmítese transmite, non, no eh, o no, no, resto de compañeros, e eh, eh, eu penso que que bueno, que ao final todos os que van a ir ao campo van saber o que significa o derbi para para Coruña, para Galiza e eh, penso que que eh, eh, non vai ser eh, o problema para o sábado, non? Eh, ao final, creo que vamos estar ben preparados psicológicamente e ben motivados para o que nos a enfrentar. Vale.